exemplo, gostame moito Roald Dahl, non sei se o coñecedes, o da Charlie a fábrica de chocolate seguro que vos sona, porque hai unha película. É o escritor que escribiu ese libro, escribiu outro que se chama As Bruxas, que tamén hai unha película, e, bueno, ten moitos libros para nenos e gustame moito. Non sei se pois non sabería dicir cal é o meu libro favorito, tampouco. Por exemplo, li moitas veces un libro que se chama Historia Interminable, que hai unha película tamén. Non sei se é o meu libro favorito, pero si é un libro que realmente me gusta. Podo recomendarvos, por exemplo, un libro dunha amiga miña, que igual xa lestes algún, porque se leu moitísimo, que se chama Escarlatina, a cociñeira de Funte, de Leticia Costas. Ti linos das veces? Pois ese é un libro moi divertido, e os que non o lestes, pois gustame moito ler e gustame moito escribir, son as dúas cousas que máis me gusta, que gustame pasear, como vos tamén. Cal é o lugar que máis te gusta da cidade? Non sei, gustame moito os sitios, gustame o Peirao, gustame a praia. Coñecedes a Coruña? Sí, vimos. E mi hermano. O Parque de Santa Margarita, que igual foi algún que está a Casa das Ciencias. Monte de San Pedro. Como? Perdón? A túa natal Pontedeume. De Pontedeume, o sitio que máis me gusta? Pois gústame as Fragas, que están moi pertiño da vila, as Fragas do Eume, onde pasa o río, e son moi bonitas, e gústame as praias que hai ao redor, a vila mesmo. Pois un lugar de Galicia onde comezar o seguinte libro, eu tiña pensado unha historia xa desde hai tempo, e nunca dou feito porque ao final me poño a escribir outras diferentes. É unha historia que transcorre na Illa de Ons. Algún estivo na Illa de Ons? Ou nas Cíes? Pois é un sitio. Cales son os teus sentimentos? Os meus? Sentimentos cando escribes? Cando escribo, pois o sentimento que trato de buscar é o que te decía antes. A mí, como me gusta moito ler, trato de escribir historias que a mí me gustaría recibir como lector, non? Facer cousas que me gustan. Entón, trato de sempre sentirme cómodo co que estou escribindo, co que estou escribindo me gusta, de verdade, porque se non me gusta non me vai sair un traballo bon. Vai sair un traballo regular, porque vou facer de mala gana. Entón, sobre todo, o que trato de buscar é eso, sentirme cómodo, e sentirme contento co que estou facendo, e divertirme co que estou facendo, non que sexa como unha obriga. Como se te ocorreu o conto do grilo máxico? Pois o conto ese, partindo do que vos dicía antes, como a mí dame moita preguiza facer a cama, pois pensaba, oxalá viñese alguén, un ser máxico que me fixese. E por iso pensei que podría ser un grilo máxico, despois toda a leituga, todo eso, e a partir de aí foi como foi surdindo toda a idea. Pero a idea inicial, o ovo de onde saiu toda esta historia, é o personaxe do grilo, que me gustaría que algunha vez me viñese a axudar a limpar estas cousas. Depende. Neste, por exemplo, xa tiña claro desde o principio, porque xa vos
vos dixen que xa partindo como unha historia que tiña previa, unha idea que tiña eu, que era Xulia o grilo máxico, que teño a parte de Xulia que dime co grilo máxico. Mas normalmente escollo o final de todo. Non sempre é así, pero eu escribo a historia e despois ao final pois fago como unha lista de títulos posibles. E se o teño moi claro, pois xa elixo un, se non pregunto a xente que me den consellos, pero normalmente é ao final, pero bueno, hai excepcións. Usases en fútbol para escribir alguna vez un conto? Pois no primeiro libro que escribín, o que vos contaba antes, que se chama Xildas, pois a protagonista, que é unha nena que se chama Catuxa, gustalle moito xogar ao fútbol. Gustalle moito xogar ao fútbol. Cantos libros escribiches en total? En total, teño publicado 6, pero teño escrito algún máis que aínda non sei. Publicado e algún que teño a medias, pero publicados teño 6 libros. A maioría son o que vos decía antes, pensado para que os lean os nenos, para un público infantil. Alguna vez fixaches un libro de poesía? Cando era moito máis novo, gustábame escribir poesía, pero non teño claro que faga moi ben. Entón sí que era algo que me gustaba, pero non creo que os poemas que eu fago sexan gran cousa. O que sí tento facer sempre meter no grilo máxico non acontece, por exemplo. Pero en todos os meus libros se podo meter algún poemiña polo medio, unha canción, por iso sí me gusta facer. Fixeno no Castañeiro, fixeno no Capitán Moimiño, en Tártaros, en todos meto así algún poema, alguna poesía, porque sí me gusta facelo. Por que decidiches ser escritor? Non é algo que decidise, unha cousa que me gustaba facer, gustábame inventar historias, gustábame escribila e gustábame pasar o tempo facendo iso. Entón, un pouco por circunstancias, pois, de súpeto chegou un momento que tiven moito tempo libre e poiden aproveitar para o que era a miña afección favorita. E unha cousa levou a outra, foi un pouco por casualidade. Acabei o primeiro libro que escribín iba a ser unha historia moi pequeniña, que eu quería dedicar a